festa. Invitou-no ao mestre á festa. E o que foi na festa acabou ás 12, máis ou menos. Ás 12 foi a hora que marchou e deu-se conta que ás 12 era a hora das meias. Cando marchou, de volta á casa, e no medio camiño topouse cun carballo xigante. No carballo pareceulle ver unha cousa colgando do medio dele, pero non era nada, solo era unha cicatriz dun rayo que lle caera ao carballo. El seguiu camiñando ata chegar a unha ponte. Naquela ponte era donde supostamente cando o xinete aparecía, donde desaparecía. El chegou á ponte e quedou separado. Mirou hacia atrás e veu que unha sombra negra e oscura o perseguía.